placer de ter con nós a Telmo Comesaña, que nos vai contar un poquinho sobre a represión durante o franquismo e despois do franquismo. É presidente da Memoria Histórica, da Asociación pola Memoria Histórica do 36, e un activista social, moitos ao coñecedes, e vos deixo con ele. Bueno, boas tardes. Empezamos entón. Bueno, claro, a xente que me coñece, para que non me coñece, por se acaso dicirlle que eu non son historiador. Eu en todo caso son a historia, menos unha parte da historia, que cando un historiador empeza a traballar, se é novo, ten que preguntar. Entón ten que preguntarle a Margarita, ten que preguntarme a min, ten que preguntarnos a xente que vimos de moi atrás, non? A represión foi tan brutal que aplanou a sociedade. Pero antes quero dicir unha cousa. Hai que ter moito cuidado cos moitos historiadores, porque están poñendo as cousas, facendo revisionismo. Entonces é moi malo de comprender moitas veces unha cousa se non se razona. Eu leía non hai moito, dice: la guerra terminó en el 39 y después empezó la represión. Bueno, pois esa é unha falacia. Hai historiadores que incluso están dicindo, falando dos mitos que hai sobre todo isto, que tampouco é guerra civil, que tampouco é outra falacia, que dice: unha guerra civil é cando os ciudadanos de unha nación pois se enfrentan e aí teñen unha guerra civil. Non é o caso de España. España foi unha guerra programada, preparada de antemán, con alemáns, italianos e portugueses. E desde o primeiro momento entraron forzas marroquís trasladadas en avións Junker alemáns. Xa se miraba de onde viña o tema. Entonces dice, en España o que hubo foi unha guerra internacional sobre suelo español. Pero bueno, isto é un pouco para dicir onde estamos en canto ao revisionismo. Iremos vendo cousas do revisionismo. A represión para min ten tres cangles que foron perfectamente programadas cun obxectivo concreto e que o aplanamento que se fixo da sociedade aínda hoxe permanece, polo menos nunha gran parte. Hai un tema que atacaron, foi o tema físico, violencia, as mortes, isto psíquico, o control que fixeron sobre todo sobre mulleres, nais, esposas, nais, fillos ou fillas, para ir conocendo onde estaba, onde non estaba, como era dentro da casa, como se vivía, como non se vivía. O outro foi social, porque a sociedade rompeuse totalmente. Entonces, como se empezou a actuar? Desde o momento do golpe, dese golpe programado, non está de máis, seguramente xa o sabedes, pero mellor non todos, as palabras do general Mola, as consignas do general Mola, que según Paul Preston, o escritor inglés que máis ten traballado isto no libro El Holocausto Español, según el puxoas en circulación xa no mes de abril do 36, e dice así: se tendrá en cuenta que la acción ha de ser extremadamente violenta para controlar al enemigo, que es fuerte y bien organizado. Se está tratando o leal de enemigo. Desde luego serán detenidos todos los directivos de partidos políticos, sociedades y sindicatos no afectos al movimiento, y se le darán castigos ejemplares a estos individuos para controlar toda acción, toda reacción de huelga. Dice: parlamentar jamás. Esta guerra tiene que terminar con los enemigos de España. Tiñan claro de que o golpe non era para cambiar un goberno, era un golpe para facer unha guerra e cambiar un sistema republicano. Despois dice: tenemos que crear un clima de terror y violencia sin que nos tiemble el pulso, eliminando sin escrúpulo ni vacilación a todos los que no piensen como nosotros. A todos los del Frente Popular, conocidos o escondidos, deben ser fusilados. Estes cuantos renglóns encerran xa prácticamente
toda a verdad, non? Todo o que ocorriu. A partir de aquí, pois hai que ir desfiando o ovillo, pero estas palabras tan brutas, tan brutales e tan concretas non son feitas da noite para mañán, nin son pensadas nun momento o tío despois de tomar un par de copas. Son analíticas, perfectamente controladas e feitos con eses objetivos. O primeiro, vamos, no momento do golpe, concretamente en Vigo, vamos a centrarnos en principio en Vigo, pois foi o día 20, pero inmediatamente despois, o 3 de agosto, a un tiro de pedra daqui, na sala de bandeiras aí do cuartel de San Sebastián, onde está o Concello, foi o primeiro Consello de Guerra a Manuel del Río, que era un tranviario, sindicalista, comunista. No ano 34, ela máis a súa dona estuveran en Rusia. Vivía mismo pegado aí na rúa Hortas. Entonces parece que como levárono a prácticamente a súa casa, non? Aí está, pois, bueno, un problema físico. Isto condenan a morte o día 3, o día 6 de madrugada xo fusilan. E iso, pa orden, iba a Burgos, non sei canto, facía un camiño largo. Despois, con esa persona, aí tamén xa tortura, porque eu, o que si, buscando a represión, o que me topo con tortura constantemente. E a tortura pode ser máis ou menos levadeira en función dunha serie de cousas, incluso da persona que é capaz de soportar máis ou menos, non? E percibe a máis ou menos. A este home, ás 2 da mañán, entranlle na celda que estaba en capilla, os militares que o xuzgaron, que os condenaron a morte, e o prior dos salesianos. E despois de ter que firmar non sei que historia, deronlle 2 horas para que se puxera ben con Dios. Entonces, a causa que se pode ler no libro de Xoan Carlos Abad Gallego, 100 nomes en torno a unha guerra civil, é un libro moi, bueno, para min todos son moi recomendables, non? Vou falar de algúns, porque é unha das miñas fontes de información son os libros, claro está. Entón, este home o que non dice a causa é si o confesou ou non. Seguramente non, porque se non xo diría, e confesou e tal e tal. Despois, ás 6 da mañán, fusilaron aí no Castro, levaron a Pereiró, entregaron ao encargado do cementerio con unha orden estricta que non nadie tocara aquel cadáver, e o día seguinte, ás 7 da mañán, foron ali a enterrarlo. Bien. A partir de aí, pois, hai todo un camiño, hai xente que está fuxida polos montes, hai xente que está, bueno, pois, completamente asustada polo que está pasando, hai xente que, aínda que está un pouco escapada, dice, bueno, eu non fixen nada, pois, se non fixen nada, claro, non, salo do buraco, pero inmediatamente había a selección e a cárcel. Claro, a cárcel encheuse rapidamente, entonces habilitaron o frontón, que eran María Verdiales, despois foi Cine, non? Cine Niza. Meu pai estuvo ali, sacaron-no dali do frontón, vai ser meu tío, bueno, uns cuantos. Entonces este macabro lugar que eu despois, estando no cine, pois salíamos ali fora a fumar o patio, e o que menos tiña eu idea e de que meu pai estuvera preso ali e que o sacaran dali, non? Despois, cando vas coa vida, vas andando pola vida buscando, porque eu nunca deixei de buscar, non? Pois vas te dando conta de, joder, como é a vida, non? Bueno, despois entonces vivo as depuracións. A quen empezaron a depurar? Os mestres e mestras, retiráronos, pero por completo. Foron os primeiros en cair, o sea, uns con xuicios sumarios e outro fora. E os que quedaban, pois, a comisión de depuración, en cada provincia había unha comisión de depuración. Esa tiña unha especie de telaraña que cubría todo o país. Que en cada provincia había esa comisión e derivaba nos pueblos, nas aldeas, nas parroquias, no cura, o alcalde e a Guardia Civil. Eran os que buscaban como era individuo, como tal, como cal. A Guardia Civil pois visitaba a taberna, visitaba outra taberna, non sei canto, porque o cura no confesionario, pois, que vamos a decir? O alcalde pois tiña tamén a súa xente.
No libro de Lucio Martínez Pereda, que é un historiador, que é profesor aquí no Instituto de Valladares, Miedo político y control social en la dictadura, titula o libro. Pois aí ven en relatos de como os curas escribían a esa comisión para retirar un mestre que dan, ainda hoxe leelo dá medo. É dicir, no, hai que retirarlo de aquí porque viene a misa pero no pone fervor. Outro será, venía a misa antes pero ahora tenía que venir con los niños y no viene con los niños. O sea, cousas esas, pero tremendo, bueno. Entonces, nesta comisión estaba un personaje, entre eles chamado Xosé Filgueira Valverde. Xosé Filgueira Valverde tiña 29 anos daquela, era catedrático de lingua en Lugo, eran as vacacións, en xullo estaba de vacacións, cando o salto en Pontevedra, pois ele foi a Radio Pontevedra e fixo proclamas en favor e tal. Este home volvese a topar en ese libro no mes de decembro xuntamente con Coengo Antonio García Conde expurgando as bibliotecas. Ou sea, un mestre máis catedrático. Isto en contra do profesorado, dos seus compañeiros, depurando os seus compañeiros e depurando os libros. As dúas cousas máis importantes dunha democracia, precisamente a República, que topou un estado catastrófico, había aquilo que chegou ainda aos nosos días de pasa máis fame con maestro de escola, e poucos anos que se decía. A República dignificou os maestros, maestras, e creou novos ensinantes, que é xente nova, chea de ilusión, con xente detrás como García Lorca, e toda esta xente impulsando para arriba o ensino. E claro, eso era o que lle molestaba. E a cuestión é razonando, que eu trato de... Porque se se leva todo de corrido, é como ler un libro, non? Como eu teño dado moitas voltas, prefiro ir razonando. Despois depuráronse os funcionarios, pero por que primeiro os maestros? Porque tiñan a materia prima. E a materia prima eran os críos, os rapaces. Empezaban xa a despuntar, nestes anos, a despuntar nunha formación impensable. A muller fora elevada ao mismo nivel do home, deixara de ser propiedade do home, ou ben do pai ou do home que a levaba. Entonces, dentro de esto había moitas maestras, moitas profesoras. E claro, todo eso había que sacarlo do medio. Eu teño aquí un libro que me acompaña sempre, que despois vamos dar a ler as reflexións que facían despois para sacar a muller dese espacio, que sempre foi despois unha cousa que me extrañou moito, que non hubo unha rebelión nas mulleres unha vez que morreu Franco, ou que se fala da transición e tal, que non hubo... A rebelión tiña que ser brutal das mulleres. Por que? Porque as mulleres foron as que... Fálase dos homes, os máis fusilados foron homes, pero o tema das mulleres foi tremendo. No meu caso, unha tía miña que tiña 6 fillos, o tío mellor conocecha, ou polo menos algunhas, as fillas. Tiña 6 fillos, xa estaba embarazada de outra xa con 8 meses, como non lle dicía onde estaba o home, pois unha noite sacaron da casa 3 quilos de pelo. Dalía uns días xa pariu, vive, hai cumplir 80 anos a miña curmán. Pero, entonces era esa represión sobre personas indefensas que ao mesmo tempo están incluso nunha situación tremenda, non? Como para próxima a dar a luz, e facerlle cousas dese tipo. O sea, non había conciencia de nada. O obxectivo estaba marcado e había que ir a por el, arrasando o que fora. Entonces, temos que os mestres son retirados, son machacados. Despois hai outra comisión de revisión de causas. E volvemos a topar en esa comisión de revisión o tal Filgueira Valverde. E hai unha carta dun mestre de Meixome, de Lalín, unha parroquia chamada Meixome,
hai unha carta, este home condenaron a morte, despois soltaron e tal, pero sacaron da escola e estaba sin traballo, tirado, claro. E hai unha carta deste home que lle dirige a este outro, a Filgueira, dicindo que está nunha situación terrible, que a filla está enferma, a muller tamén, o pouco que lle queda por vender, pois se o vende queda con unha completa ruína, entonces a ver si pode traballar, porque claro, dicía, menos mal que eu tuve, en fin, malas tentacións, non dice, pero unha cousa así, porque de non ser así, de non ser un católico profundo, eu hubiera tomado unha medida, se hubiera suicidado, claro. Bueno, non hai contestación daquela carta. Esas cartas normalmente pasaban largo, non? Pasaban de largo. Entón, aí temos xa unha represión a un nivel escalofriante. E despois viu outro nivel. O outro nivel era a delación, as delacións. Como isto ainda non era suficiente, entón a proclama era: no es buen español aquel que no denuncia al que sabe que no es afecto al movimiento. Entonces, claro, hubo tantas porque todo isto daba outra particularidade. Coño, ten non sei que, administrativo no Concello, non, pois mira, fora, catapum, xa estou eu. Que ademais, como son o que eu denunciei, o pois tamén. Ou sea, baixou a sociedade aos niveles máis baixos do ser humano, precisamente por eso. Home, en Vigo era famoso o caso de Lombardero, médico tocólogo, que despois de asesinar a Eugenio Arbones, que era o tocólogo de Sona, que o mataron precisamente o 15 de setiembre do 36, mataron a dous médicos, mataron a Taguada Montoto, que era un remitente de peixe, a un mecánico, e tamén vamos a ver, o fillo do dono da illa de Toralla, que era Martín Echegaray. Bueno, o pai ten dá nome a unha rúa en Vigo, non? Pero o fillo, que quere dicir que daquela era tal a brutalidade que o mismo daba que fora médico, xornaleiro, zapateiro, o que fora, ou empresario. Había que dar o escarmento total, entonces íbase a por todo e a por todo. Entonces, claro, quen lle pode extrañar que o medo fora tremendo, porque eso estarrece, deixa a sociedade completamente descolocada. Pero despois hai outro nivel de tortura. Bueno, porque a todo ademais dos decomisos, pois iban polas casas buscando ouro, pero despois tamén decomisaron paradas de taxis, farmacias, estancos, fincas, cartos, o que fora. A cuestión é, esta non é afecto ao régimen, fora. E ao mesmo tempo había aquelas multas por ser incívico ou cousa disso, por non ser leal, que despois de estar preso, pois ele lle botaba unha multa, e para pagar aquelas multas, se morría a persona, se tiña que pagalas a familia. Se morría ou se o mataban, tiña que pagalas a familia. Temos un caso en Alcabre, que conocín perfectamente, pero entrevistando a filla, cando eu estuve traballando con nomes e voces, pois este home era tranviario, e bueno, era do mesmo grupo de meu pai, eran os directivos da sociedade ali de Alcabre. E bueno, prenderon, como non o pasearon, despois soltaron, entonces unha filla que traballaba na artística pediulle a Fadrique, Eugenio Fadrique, que Eugenio Fadrique e Alfageme pois apoiaron moito a viudas e cousas así, entonces que eu traballo, pero un día cando salían de traballar, o pai se cadiña detrás con outros e tal, que dicen: Carmen, prenderon o teu pai, e mira para atrás o rabioso máis o outro, xa o colleron e pá, claro, dicíanos a irmán, que era a que estaba donando a memoria, dicía: miña irmán volveuse loca, marchou ao xunto rabioso e arrodillouse, deulle bicos nos pés, e despois el presumía
por fin unha mujer me besou os pies, e non o soltaron. O que fixeron foi, despois soltaron, pero antes, botaronlle unha multa, non recordo de cantos cartos, e non tiña os cartos para pagar. Vendeu o bocoi de viño que tiña, vendeu o porco que tiña para matar, e non lle chegaban. E tiña unha casa onde vivía esta filla, outra casa onde vivía esta filla, e bueno, vender a casa. Non hubo quen a comprara, porque había o medo, é dicir, axudabas. Bueno, hubo dúas personas en Alcabre que dunha forma, non sei como, axudaron a que pudera pagar esa multa, non? O sea, son cousas tan brutales que en fin, se non se razonan un pouco o porqué, pois parece imposible, porque como pode haber tanta maldad? Despois había outro que era o dos nenos. Eu deso dou fe porque pasei esa tortura. Eu fui escolarizado, nací no 34, en 82 anos. Fui a escola aos 6 anos, no ano 40 aproximadamente, e salín da escola no 48 para ir a traballar. Neses anos, a escola e a iglesia era unha simbiose. Ti eras un neno cativo, ibas criado xa niso, e non te dabas conta, claro. Xa te conta despois, bastante máis tarde. Entón, claro, había escola todos os días, claro, era rapaces e rapazas, pero as rapazas estaban dun lado, os rapaces de outro, entraban antes as rapazas e despois entraban os rapaces. Entón, os rapaces entrábamos falando galego e inmediatamente a maestra coa vara xa salpicaba. Niños, hablar como Dios manda, porque claro, unha das cousas que castraron foi a lengua, a cultura toda ela, os libros, o cine, o teatro, a música. A sociedade quedou completamente abatida. Pero entón, que pasou nas escolas? Pois que ibas da escola para a iglesia, e da iglesia para a escola. Eu lembro que, como era aquí na Pardaíña, no alto da Pardaíña, a escola, frente ao Amor de Dios, que hai unhas ruínas, non? Frente ao Amor de Dios, o Colexio Amor de Dios, onde en Europa hai unhas ruínas, pois aquela foi a escola onde eu anduve. Entón, desde ali hasta a iglesia que estaba abaixo, claro, pois íbamos como añiños, aquela non había coche. Entón, había varias festividades durante o ano, Corazón de Jesús, non sei que, Virgen del Carme, da outra, Santa Eulalia, tal, que sempre facían novenas e viñan diferentes padres destos, salesianos, carmelitas, jesuitas, bueno, viñan en cantidad, non? E claro, viñan a escola. Entón, na escola xa, bueno, pois unha tarde ou unha parte da tarde estaba para a escola. O caso é que o sábado, entón, había que ir a confesar para o domingo comulgar. Bueno, e así estabas. E claro, o confesionario por os críos que iban a contar? O que lle preguntaban? Empezaban a tirar de ti. E claro, o peligro que tiña un matrimonio, unha familia, era que o rapaz, ou a rapariga, pois, mirara algo que fora imprudente, mirara que o pai ou mellor estaba escondido ali nunha esquina e tal, porque dunha forma ou doutra iba a cantar. Margarita despois nos pode dicir algo deso. Entonces, claro, chega a que comulga, confesa, e a cuestión era a preparación despois falamos dos yihadistas e disto. Preparábanos para ser mártires. E a cuestión era, la mejor escalera para subir al cielo es el martirio. Dios nos ha protegido con eso. Y fijaros, San Lorenzo, que quemado ya de un ladito, decía, darme vuelta que es la otro. Santa Eulalia, no sé qué, todos vírgenes y demás. E a cuestión era, e despois cantar. Soldadito soy de Cristo, viva Jesús, es mi estandarte la cruz, siempre mi grito de guerra. O sea, soldado, guerra, espada, loita, hostias. Esto, matar y herirle. Pasan os anos e dices ti, en que pocilga estuve metido, coño? Nos criamos. De que forma? Nas mismas. De que despois era que falabanche sempre dos enemigos da iglesia que había que combatir. E poñíanos
socialistas, comunistas, anarquistas, ateos, judeos eran malísimos, masóns e tal, e libre pensadores, que era o último. Y decía, Eso no me acuerdo. estos son los peores, porque con estos no hay forma de tratar. O sea, toda esa historia, por iso a mí nunca me dixo nadie que mataran meu pai. Eu enterei un día por un rapaz. E claro, cando chego a casa lle digo a miña nai, pois que se ven abaixo, e como non me explicou, eu insistín, non entendía, pois non confiei en miña nai. Bueno, tanto é así que eu despois a miña nai nunca na vida lle puxen un problema, nunca. Fíxenme un mundo particular, non? Pero claro, o problema era cando oía que meu pai era rojo. E resulta que, claro, os rojos estaban todos no inferno. Eu, claro, cando se falaba non sei que, pois, é como se achantara meu pai comigo e tal, pero tiña un problema, eu receía de Dios, recei moitísimo, xudei a misa, despois queríame meter cura, a miña salida era para o seminario, sería cojonudo, un triunfo de carallo. Bueno, pois despois hai outra etapa, dentro deso, vai por etapas, de tortura, o Rosario de Aurora. A maior parte da xente, eu moitas veces oio, non, iso terminou como Rosario de Aurora, entón eu digo, e ti sabes que era? Non, pero o que diga a xente. E sabes o que é Rosario de Aurora? Eu recordo que daquela empezabas a traballar nas empresas ás 8 da mañana. Barreras, Freire, todo aquilo por ali, que era onde traballaba a xente, era ás 8 da mañana. Levantarías a xente ás 7 da mañana, ou así, non? Pero ás 6 da mañana, salir da iglesia, repinicar de campanas e mete polo barrio para arriba cantando levántate fiel cristiano que ya viene la mañana, levántate que la Virgen para el rosario te llama, venid cristianos venid que las campanas son su voz, venid cristianos venid que su rosario es oración. Despois había outras estrofas reservadas exclusivas para as mulleres, que era las modas arrastran al fuego infernal, vestid con decencia si os queréis salvar. Entonces eso era auténtica tortura porque obligaba a xente a levantarse. Logo, como era a vida? Quen controlaba a vida? O alcalde de barrio, o cura e a Guardia Civil, claro está. Os meus medos máis grandes da miña vida foron a Guardia Civil e o inferno. Do inferno desprendíme xa hai anos, claro, moitos anos. Pero da Guardia Civil ainda, home, xa sei que agora non é igual, pero ainda ti sabes o que é un Guardia Civil, que claro, eu vivía na Garita, a Garita é xunta onde está a pista aquela de automodelos en Samil, non? Aquela de coches, non? Daquela non había estrada bueno, aquilo, pois, para chegar ali había que andar desde Bouzas. Non había luces, non? Entonces que salías a Guardia Civil, alta la Guardia Civil. Onde usted? Vou para casa. Arrimábanse a ti con mosquetón así. ¡En cristiano, coño! ¿A dónde va? Voy para casa. ¿Y a qué ando por aquí? ¡Largo! Sí, un día tenemos a patar no cubo. Outro día, iso era de día, pegou un tío unha torta que anduve cargador como un trompo. Pero por que había medo en que se arrimara un guardia civil coa aquela? Porque a mí nunca me ocorriu, pero si sei que pasou. Arredaban xo mosquetón en riba dos pés e mirabas as estrellas, algo máis, non? Entón, con toda ese movimiento, quen tiña coraje? A mí, bueno, despois, nin meus tíos, nin meus avós, nadie nunca me dixo que a meu pai o matara. Eu, como despois tampouco preguntara, fui-me facendo, pois buscando, por un lado e por outro, hasta que fun refacendo a miña vida. Logo xa cando, non sei, casado xa bastante tempo, miña nai dicíame que meu pai pois quería facer unha casa, vivían na casa de meus avós, por iso quedamos ali, eu era o máis vello, tiña 2 anos e medio, miña irmán tiña 8 meses, entonces uns tíos levaron a miña irmán e criaron hasta os 4 anos, eu quedei así con meus avós e máis con miña nai, non?
bueno, non pasamos fame porque traballabas a terra, había outras terras de alquiler, pero eu traballei desde rapaz, prácticamente desde a infancia. Miña nai, pois, despois, xa digo, quería facer unha casa na Feixoeira. A Feixoeira é onde eu fixen a casa. A nin aquilo quedoume clavado e dixen, eu teño que facer a casa do meu pai, porque, aínda que eu non conocín, pareceme que teño un par de reflexos da vida, pero, sin embargo, a idea do meu pai influiu muitísimo, toda a vida. Porque eu sempre busquei un pouco como era a persona, como era. Entón, eu tiña falado con a xente, con outra, con máis alá, con xente da familia, porque meu pai era o penúltimo de 11. O sea, que unha curmán miña era do tempo de miña nai, o sea, que casaranse moi novos. A todo isto, pois, vamos avanzando e dices, bueno, terminou a guerra, evidentemente non chegou a paz. Por qué? Porque os campos de concentración xa se puxeron en marcha no 38. Por qué? Porque no 38, cando Hitler viu a España, pois dixo a estes, pero estades matando a todos, Dios, entón, quen vos vai mover os trens, vos vai reconstruir o que rompedes? Poñemos a traballar, campos de concentración. E despois, quen lle puxo o nombre divino? O jesuíta Pérez del Pulgar, redención de penas por el trabajo. Aí queda eso. E despois leemos algúns libros das cárceles cando os soltaban, cando tiñan que ser católicos e fascistas. O sea, a palabra fascista non existía, claro, o sea, elas non existía. Antes de soltar un preso, un cura enseñáballe a rezar e tiña que certificar logo que este xa estaba preparado para salir. E un falangista, pois, preparaba as normas do movimiento nacional. Tiña que ser un bo adicto. Hai casos, en Requena, hai un libro que trata de isto, en Requena, en Valencia, soltan a un home, porque cando o soltaban, avisabanlle ao pueblo, dicíanlle, mira, vamos a mandarche para aí isto, este home, e dependía de que o alcalde dixera, mándamo, ou que non. Se non o mandaba, pois, tiraban con ele desterrado. Eu recordo unha cabra xente desterrada, de Albacete. Entonces, se o acollían, tiña que presentarse a un trío que había, que era o alcalde, o cura e unha muller normalmente de falange. Entonces, despois de él, dámanlle 6 pesetas e máis unha cartilla. El tiña que entregar a esa xente esa cartilla. Despois, dábanlle a traballar a unha familia que necesitara alguén para traballar, e esa familia tiña que controlar que este home iba a misa todos os domingos e que tiña un comportamento cívico, levantar cando tal e tal. E de non ser así, pois diría, este non cumple, o tuvo outra vez. O sea que son cousas que hoxe dices ti, bueno, casi dan a risa, pero vivilos e tal. Entón, os campos de concentración, hubo campos de concentración, os últimos cerráronse en febreiro do ano 62. En Andalucía, non sei se 40.000 ou unha cousa así, un verdadeiro disparate, porque fixeron todas as zonas de regadíos e tal. Polo norte fixeron tamén unha parte do canal de Castilla. Bueno, o aeropuerto de Lavacolla fixose tamén con presos. O de Peinador, bueno, de Peinador é outra historia, xa falamos logo. Entonces, vamos, quen traballou, ademais de explotalos, de facer, bueno, pois, grandes obras, grandes compañías traballaron con presos. A Iglesia Católica tamén traballou con presos. Isto era famoso general Tella, que foi general alá na montaña de Lugo, pois non había unha carretera, entón a facer unha carretera no Caurel. Hai unha carretera no Caurel, na parte oriental, que vai a Vilar Bacú e tira despois para lá, para León. Ali hubo unhas minas, abandonadas xa, hubo uns barracóns, donde estaban as minas de Wolfram, o sea, estuveron ciscados por todas partes, mal bien, bueno, vaya os caídos, claro está.
donde ao mesmo tempo xa lle permitían que as familias foran ali, entonces facían chozas e vivían ali de mala maneira. Bueno, a miseria conozo a un home que naceu en Silleda, nos barracóns, e dicíame, o pai, porque colléndolle un día a memoria, a memoria que el me falaba do seu sogro, non? Estaba pasando a o seu sogro, que estuvera en San Simón. Pero claro, cando me dá o nombre, porque eu buscaba a outro, a un amigo do seu sogro, que eu non sabía que era amigo do seu sogro, bueno, esta madeixa que empezas a desliar e vas sacando fíos. Entón, cando no nombre, dice, dame o apellido Faza. E eu coño un apellido asturiano. E dice, sí, é que meu pai era de Infesto. Pero prenderono, viu preso para aquí, para onde está o cuartel, para aí Pontevedra. Figueiredo. E despois meterono a traballar ali nas minas, e despois aquilo, sei que se foi xa casou con miña nai ali, despois miña nai estuvo presa porque acusada de axudar a rebelión na Coruña, e eu recordo que foi ali, estaba detrás duns alambres, eu metíalle así o dedo, pero despois estuve en Asarne, ou sea, un mundo, bueno, pois este home que 70 e tantos anos agora, non? Cando me contou eso, contoume como el naceu, como se criou, como tal, cunha naturalidade, como se fora a cousa máis normal do mundo. Por eso que a veces miramos películas ou fotografías deste mundo de África ou non sei onde, e dicimos, pero se tuvémonos aquí, e non hai tantos anos. Raval, no, Raval. Entón, Raval. claro. Raval non nace. Sí. Entón, chegamos con todo isto, que, bueno, Franco seguiu matando, hasta o 27 de setembro do 75, e, bueno, que pasa? Que hoxe, para moita xente, pois, porque ademais creo que está ahora xa no novo dicionario, Franco foi simplemente un autoritario. Cuidado, o revisionismo, que era o que eu falaba desde o principio. Cuidado co revisionismo. Entonces, quería